Na reunión desta mañá informouse do traballo de desinfección que se efectúa nos accesos aos supermercados, praza de abastos, centro de saúde, farmacias, xulgado, facenda, Cáritas, Cruz Vermella, estancos, tanatorios, grumir e outros espazos públicos. O que estamos facendo agora é desinfectando nas zonas de máis afluencia de xente, como estamos facendo no centro de saúde, vamos a facer na plaza de abastos e os bancos e todo isto por aquí, probablemente, máis afluencia de xente hai. Tamén se analizou o servizo de axuda ás persoas maiores que viven soas para mercar alimentos ou solicitar medicinas. Aínda que dende que se puso en marcha este servizo só o solicitou unha persoa, lémbrase que seguirá operativo mentres dure a cuarentena. Calquera persoa que o necesite pode chamar en horario de 9 da mañá a 2 da tarde os seguintes teléfonos: o 988 53 0007 do Concello ou o 988 53 10 76 de Servizos Sociais. Nós temos un centro de asistencia telefónica e telemática para a totalidade dos veciños. Quero recordar que non é crítica ninguna, porque eu non me gusta criticar nada, que todo o que se faga, todo o que se atenda. A Diputación Provincial de Ourense ten unha teleasistencia de 100 persoas. A nosa entidade Carballiño atende ao 100% da ciudadanía, e iso é moi importante. Colaboramos co Estado, colaboramos ca Xunta, ca FEGAN, ca Cruz Roxa, con Protección Civil e con todos os estamentos. Como non, pois, desde aquí, desde o propio Concello, chamando ao número 988 53 0007, sempre hai unha persona que está disponible para recoller todas as queixas de calquer veciño, non queixas, sino calquer petición que necesite. E tamén desde Asuntos Sociais, o 988 53 10 76. Repito, 988 53 0007 e 988 53 10 76. Estes dous números sempre están pendentes de calquer veciño ou veciña de maiores, reconocer o que é así, de maiores de 70 anos, donde necesiten asistencia. E iso se lle vai a levar, a Cruz Roxa se lle vai a levar a mercancía a casa, pois todo o que necesiten os veciños e veciñas do Carballiño, todos